e siga facendo vida normal. Desde logo, non quixeron rematar sen mandar unha mensaxe de agradecemento. Gracias por estar aí, Andrés, cito textualmente, gracias, porque sabemos que, aínda que non te imos ver máis nos nosos pabillóns, sempre estarás con nós. Hoxe tamén poidemos escoitar as palabras precisamente de Bruno López, o presidente da Federación Galega de Balonmán, que reaccionou a todo o que aconteceu nas últimas horas. Escoitámolo. Nós temos claro que bueno, aquí hai un presunto culpable desta situación, pero hai moitísimos responsables, non? E nós, dende logo, non nos vamos a ocultar, somos os primeiros. Levamos moito tempo tratando de previr este tipo de consecuencias, de incidencias, e non fomos quen de bueno, tocar onde tiñamos que tocar para conseguir erradicar estes comportamentos. A verdade é que temos que plantexarnos que fai xente adulta, ao mellor presionando a xente menor de idade, e o que temos que entender basicamente é que o desfrute de uns non pode depender do mal trago de outros, non? Golpes, patadas, empurróns e mesmo un xogador sen camiseta e o tedes portando unha vara de madeira. Un partido de Peñas en Carballo rematou este sábado nesta batalla campal, deixando un mozo de 30 anos inconsciente e 4 persoas feridas. Xogaban o Cances e o Deportivo Lima no Vinculeiro. Segundo os asistentes, todo comezou cando o porteiro do Lima lle arreou un cabezazo ao dianteiro do Cances. O partido xa estaba sendo tenso e neses intres, xogadores e siareiros de ambos os dous equipos saltaron ao campo e comezaron a agredirse. A pelexa puido seguir fora do terreo de xogo con 5 feridos. O porteiro do Lima, que foi trasladado inconsciente ao hospital, xa foi dado de alta e recupérase no seu domicilio. Agora as autoridades están investigando o caso para tentar esclarecer as causas deste forte encontronazo. Xa hai 4 denuncias interpostas ante a Garda Civil. Bueno, imaxes absolutamente condenables, sempre decimos non a violencia no deporte, en calquera deporte, porque non se pode nin permitir. Señoras e señores, 7:21 da tarde, sempre vos contamos que cando hai algún rescate, se hai algún tipo de neglixencia ou tamén de intencionalidade, teñen que ir os equipos